Imos comezar hoxe a ver o entorno de traballo de Blender 2.91 ou do Blender a partir do 2.80. Vale, entón, a parte de en Blender o primeiro vai a ser ver os tipos de traballos, interfaces de traballo, ese sería o primeiro. A parte de ver que temos unha barra de menús, cos menús típicos, arquivo, para novo, abrir, guardar, outras operacións, o menú de editar, o menú de procesar para procesar unha animación, un render, menú ventana e menú axuda. Tamén temos distintos entornos de traballo. Estes entornos de traballo nos van a axudar dándonos as ferramentas máis importantes para os distintos traballos con Blender. Entón, temos un layout, temos un modeling, que é o que vamos a empregar nosotros, porque nós o que imos facer é modelado. Vale? Temos un entorno para escultura, por se quixéramos traballar esculpindo. Temos un entorno para procesar materiais. Vale, materiais e darlles unha envoltura a estes materiais, vale? O UV-Lighting. Temos para pintar texturas, para sombreado, para un entorno de animación, unha ventana de render, por se queremos ver o derradeiro render que temos feito, por exemplo, para programación e composición. Vale. Como vos dixe, nos imos traballar no entorno de modelado. Neste entorno de modelado, imos ver un pouquiño co que nos podemos atopar. Pois o primeiro é que a ventana pódese redimensionar, de acordo? En esta ventana que podemos redimensionar temos o noso entorno de traballo, a nosa ventana, que tamén poderíamos dividir en varios entornos de traballo. Neste caso, se lle dou ao tallo de teclado Control Alt Q, me van sair a vista superior, frontal e dereita, o sea, planta, alzado, perfil, e unha vista que pode ser a vista de cámara ou unha vista calquera, que xa veremos como podemos pasar, personalizada. De acordo, perspectiva. Bueno, teñemos o noso entorno, temos as nosas ferramentas, dependendo do modo no que estemos. Nun principio imos traballar en modo obxecto. Temos unha botoneira para visibilidade, para ver os manipuladores do obxecto, para, por exemplo, ver como mover, como rotar ou como escalar o noso obxecto. Vale? Temos tamén para visualizar os obxectos, vale? Temos para seleccionar visible só ou todo, e despois temos para como queremos ver a nosa vista. Por exemplo, podemos ver a nosa vista en modo arame, que pode ser útil moitas veces, e podemos ter a nosa vista en modo sombreado, que sería o máis habitual, ou poderíamos ter a nosa vista cando visualizamos materiais ou incluso cando visualizamos texturas e sombreados. Estes dous últimos consumen máis recursos, polo tanto, o ideal sería traballar sempre en modo sombreado ou en modo línea, vale? Temos aquí unha lupa que nos vai permitir acercar ou aleixar a nosa vista, de acordo? Temos unha mano que nos vai permitir movernos. Aínda que para todo isto tamén hai atallos de teclado que son moi simpáticos, podemos ponernos na vista de cámara e podemos cambiar entre vista ortogonal ou vista en perspectiva. Tamén se pode facer como di aquí, atallo 5 numérico.